Portugal ten movemento feminista. Milleiros de persoas inundaron onte as rúas para clamaren polos dereitos das mulleres, na que se convertiu a primeira folga feminista do país, apoiada polos sindicatos. Esta é a culminación dun momento que se comezou a xestar fai tempo e que 2 anos atrás comezou a gañar forza ata chegar ás 30.000 persoas que onte saíron ás prazas de 12 cidades portuguesas, segundo os datos da Rede 8 de Marzo, entidade formada por varios grupos feministas e organizadora da protesta. É unha cifra que pode parecer pequena para un país de quase 11 millóns de habitantes, mais que para un lugar como Portugal é todo un logro, resaltaba Teresa Silva, activista da Asamblea Feminista de Lisboa, un dos colectivos que integra a rede. E é que o país luso non ten moita forza activista. Aquí non é común que as persoas saian á rúa e se manifesten. É moi difícil de conseguir. Comentaba antes da manifestación sobre o que dicía sería un éxito se en Lisboa se congregaban 5.000 persoas. Foron 5.000 máis multiplicadas por 4. Até 20.000 persoas, segundo a organización, reclamaron onte na Praza do Comercio o fin da violencia machista, que xa se cobrou 13 vítimas no que vai de ano, e acabar coa desigualdade salarial e a precariedade laboral, entre outras moitas reivindicacións. Isto é o que decía Tamara Atienza Arnova para El Salto Diario, unha pequena traducción rápida que fixemos en relación á folga feminista do 8 de marzo do 2019, xusto o ano anterior á pandemia que mudou todo. Como digo, é un artigo do Salto Diario que di: el feminismo de Portugal hace del 8 de marzo un día histórico. E 5 anos despois e pandemia polo medio, xa recuperados, voltamos á cuestión do 8M, da igualdade de xénero, que xa tiñamos ganas de abordala aquí no Galiportus, e vémolo un pouquiño, como sempre, a norte e a sur do Miño. Ola, ola! Eu son Germán Estévez, benvidos e benvidas, os Germano a Portuguesa, estades no Galiportus, o voso espazo galaico portugués que une Galicia e Portugal voz a voz. Como digo, falamos de feminismo e vamos xa coa convidada. Trátase de Pilar Estévez, presidenta da Plataforma Feminista Galega, coa que tivemos unha conversa moi agradable falando do momento actual do feminismo, da igualdade e deste último 8M. Falamos xa con ela. Pois estamos aquí neste especial do 8M, neste especial de feminismo e 8M, falando cunha convidada moi especial. Estamos con Pilar Estévez, presidenta da Plataforma Feminista Galega. Moi boas, Pilar. Moi boas. Contanos un pouco nesta efeméride, neste día tan importante, nestes días, bueno, todo ano é importante, máis alá de datas concretas, non? Todo ano debe ser un ano feminista e un ano que se traballe pola causa, pero contanos nestes días en que se está falando tanto do 8M, que é a Plataforma Feminista Galega? Que é a Plataforma Feminista Galega? Pois é unha organización feminista que engloba mulleres de diferentes sensibilidades, que ten a súa fundación e a súa organización en Galicia, a súa fundación en Santiago de Compostela, e o que te digo, pois ten organización de diversidade, de mulleres que comportan diferentes espacios, ou de ningún, ou de si mesmas, e de espacios afíns que queran apoiar a Plataforma Feminista Galega. Cando vos fundastes, Pilar, cando saiu adiante a plataforma, e cantas sodes actualmente? Pois mira, agora xa que me estás dicindo que pensei que falábamos do 8M non exactamente de nos mesmas, a ver se fago eu memoria, que eu non son ni de efemérides propias, miñas, persoais, e menos agora que me digas cando fundou a Plataforma Feminista Galega, que coincidiu ademais un día que era
coincidía con un 23 de outubro, que foi un cumple meu, máis ou menos, do ano, a ver, non fai moitos anos, ai, Dios, que te diría? Foi antes 5 ou 6 anos. antes da pandemia. Sí, antes da pandemia, bastante antes da pandemia. O que pasa é que non sei dicirche ahora a data exacta porque non estaba pensando neso, la verdad. Bueno, en este momento temos espacios comarcais e locais en diferentes zonas, por pouca fortuna, creenso eu, máis na zona norte de Galicia e o eixo atlántico, que o que deberá ser a Galicia inteira, non? Porque, bueno, fornecer espacios locais é un tanto difícil tamén, pero, bueno, lazos en diferentes localidades si hai, bueno, máis ou menos contabilizarte cantas somos, bueno, eso pois depende, porque unhas compañeras son socias, na plataforma temos a forma de estar como socias e tamén hai aliadas e tamén hai mulleres que ainda non sendo socias forman parte pois do espacio común, bueno, como simpatizantes da propia plataforma. Moi ben, agora xa vou co 8M. 2016, é que xa creo que 2006, pero non me acordo exactamente da data, para que vexas, pero tampouco se me dices cando eu, por exemplo, fixen algo moi importante, quero dicir unha data significativa, non son moi de datas, pero se pode mirar en internet. Sí, para eso existen métodos tecnolóxicos. Era simplemente curiosidade. A nivel de actividades, agora vou co 8M, pero cales son esas actividades, esos obxectivos e esas actividades principais da vosa plataforma? A ver, nosa plataforma, independentemente que, por exemplo, nun momento dado modificamos a páxina, donde é transparente os nosos objetivos políticos e, ademais, a nosa formación e formulación como tales, ademais deso, durante o tempo do ano, temos os espacios de relación habitual, por exemplo, a Coordenada Nacional que se reúne nos períodos que lle corresponde, as actividades locales, cada localidade ten o seu espacio propio, pois, que sei, imagínate, independentemente das datas específicas que nos une a todo o feminismo, pois tamén hai actividades, pois, que sei, de novas tecnoloxías, de charlas, de venres feministas, días dedicados a mulleres pois relevantes de Galiza, todo depende un pouco porque as localidades pois teñen a súa vida propia, pero bueno, non é que forlezcas en 2 días, sino que faz habitualmente o que realmente pode darche pé a facer máis actividades e formación interna, que son moi importante e que a veces descuidamos moito, non? Pero nos costa porque, decir, aparte de tus vidas personales, tes a tua vida que dedicas ao espacio feminista no tempo que dispós, non? Sí, é moi interesante tamén o que nos comentas un pouquiño desa fenda que hai nas dúas Galicias, nas dúas Galicias, a costeira e a interior, como xa sabemos un pouquiño que o eixo atlántico é sempre máis dinámico, leva un pouco a forza, como dinamizar esas comarcas do interior, como darlle un pouquiño a volta a todo isto e que o feminismo chega a todas as partes do país? Bueno, eu creo que, a ver, que chega, a cuestión é que eu que, ainda que vivo en Santiago de Compostela neste caso, son do interior, son da provincia de Ourense, son dunha zona tamén moi deshabitada, e que non vivo ali, pero, bueno, coñezo unha realidade dunha Galiza moi deshabitada. Non é tan doado, pero non porque tal, sino porque efectivamente digamos que hai un espacio onde certas edades están menos en certos espacios rurais, non? Entón é máis difícil que sea atraínte permanecer, porque, bueno, e mantener e fornecer nun espacio máis cativo ou a mellor máis cosificado, pois un espacio feminista propio, non? Pero eu penso que tamén as hai mulleres tamén Chantada, hai tamén mulleres en Allariz, non? Non se quedarán pouco, que tamén hai mulleres en Verín, que hai en locales, en los sitios de localidades máis pequenas menos. Todo depende tamén un pouco da idiosincrasia e da forma de entender a actividade. En certas cidades é moito máis doado ou en vilas que a mellor teñen unha especie de vida máis ambulante ou estudantil, co cual tamén te leva a ter unha vida un pouco máis libre de todos os espacios familiares ou de todos os espacios onde a xente, pois, a mellor se sinte máis incómoda, pois, manter outros lazos que non sexan, pois, a mellor de movilización social, non? Pois, como? Pois, eu creo que non é doado dar unha receita, sino eu tamén viviría no interior, pero me toca vivir aquí.
a receita, creo que simplemente que sí que hai compañeiras, sí que eu creo que utilizando as novas tecnoloxías para as cosas boas que ten que ter as novas tecnoloxías, os lazos de comunicación, os lazos de expandir a voz, o lazo de chegar a todas e cada unha, ademais, é máis doado, non? Tampouco vivimos en espacios kilométricos tan inmensos, que sei, dun estado a outro, Estados Unidos, como para que non nos podamos interrelacionar. Entre que a veces é máis difícil, xa sei, chegar a Berín que a veces a Marín, a Madrid, pero bueno, xa sabemos, non? Non creo que teña unha receta única sobre eso, senón que son varias circunstancias que non facilitan tanto que poda, pois a mellor, ser máis activa, pero eso non quere decir que as mulleres moi contundentes como cando foi na loita do hospital de Verín polo tema do tema da maternidade, o tema de xinecoloxía. Claro que sí, que hai compañeras que na súa situación fan moito, non? Eu penso que sí. Como foi este 8M, Pilar? Como valorades logo de xa de deixar atrás o COVID e incluso, bueno, aqueles momentos propios hai 4 anos nos que pouco menos que se lle acusaba o 8M de ter expandido a pandemia, e, bueno, de vir de onde vimos, como valorades en pleno momento involucionista que estamos a vivir, como valorades este 8M? A ver, eu partiría de diferentes cousas. Cando antes da pandemia había unha explosión e eclosión inmensa a raíz de varias circunstancias que se deron lugar ao redor da 8M, desde as folgas feministas, desde que o Estado español colleu como, digamos, un farol de feminismo hacia o mundo en relación ás folgas feministas, o Me Too, o tema das grandes xuicios como da Manada, e situacións que dicíamos, mira, estamos aquí no mundo, se acabou, non? Estamos fartas. Logo ven a pandemia, despois desas folgas feministas, e foi dura para todos e para todas, pero tamén foi moi dura manter. Aún así mantivemos movilización a pesar de que como sempre fai fake news, de que expandase a pandemia. Bueno, esos son, bueno, a xente involucionista ten a manía de contar mentiras moi grandes e ademais sempre por callar todo, pois para crecer, non? É o seu modus operandi, pero se superou. Que pasa? Que eso crea tamén que nos mesmas teñamos unha situación persoal e incluso de movilización social. Non é posible manter un auxo tan enorme, porque eso non o manteñen nin os sindicatos que levan moitísimo máis tempo nunhas organizacións máis potentes que ademais incluso pues, teñen estrutura, non? O feminismo non foi sempre movimentos enormes sociais de masas. Manter eso no espacio e no tempo non é sempre lineal, é imposible, hai eclosións, non? Entón, estamos nun momento que sigue mantendo esforza, porque efectivamente quedou a raíz e está a semente, pero non é doado tan facilmente manter un nivel de movilización e de paralización tan enorme, non? Por as propias circunstancias dos movimentos. Penso que sigue estando, é moi potente, pero tamén hai un movimento de involución, porque está a reasir o patriarcado de unha maneira dura en unha parte grande do que é a vida política, pero dura, o sea, estáse contrapoñendo a que siga manténdose o feminismo como un movimento de liberación para toda a sociedade. Entón, ante eso, tamén desas vidas propias das que estivemos moito tempo digamos, moi activas, que tamén temos vidas e que non podemos manter todo eso así, desa mesma maneira, e que as mulleres nos costa máis porque temos moitas cargas en riba, non? Entón, bueno, está aí, está latente, pero tamén houve situacións que outras políticas que tamén influíron para que houbera certas situacións de complexidade e de complexidade de manter un espacio tan unido e tan forte. Fálase moito do papel dos homes en canto a feminismo. Por que pensas, Pilar, que é máis importante que nunca o feminismo e tamén en relación aos homes? Como debe ser o papel masculino? Unha revolución pola nosa conta ou unha revolución conxunta buscando a igualdade? É dicir, por onde se chega antes? Bueno, a ver, non creo que sea só unha vía, pero penso que
os homes son aliados do momento que parte dos homes toman conciencia de que tamén o mundo no que estamos vivindo a todas non nos supoña un mundo feliz no sentido de que seamos personas igualitarias, que podamos sentir libres de non ter estereotipos, non? Desde un momento que tú a mellor non encaixas no patrón, que quere decir que o patriarcado pues tes que ser forte, tes que ser a punta de lanza, tes que ser o que predomina, tes que ser o que soporta, tes que ser o que controla, tes que ser, pues supoño que unha reflexión propia interior de que ti non queres representar todo eso, tamén te levará a abrazar pues un mundo feminista no sentido de que a todos nos supoña pues un mundo en igualdade e en equidade, non? Porque podemos ser diversas, podemos ser iguais e ter unha diversidade e sobre todo en equidade, un mundo xusto, non? E o mundo xusto significa que as persoas somos diversas, pero temos iguais dereitos e igual consideración de valor por ser persoa, non? Eso creo que cualquier home que se sinta nesa condición é un aliado, non? E preferirá un mundo así que mantelo como temos, non? Eso é importante. Quédame no tinteiro o do este 8M, bueno, a ver, eu penso que estivo en moitas cidades moi potente. Nós na Plataforma Feminista Galega estamos falando unhas conversacións, por agora temos unha reunión de valoración, co cual esta opinión é persoal, non de todas, porque temos valoración de todo este 8M este sábado, mas en Compostela tuvemos unha estación moi difícil, que realmente non é gratificante ni enriquecedora para todo o movimento feminista. Un pouco aí nas diferencias que houve, refíreste, non? Sí, pero as diferencias no feminismo sempre hubo varias vertentes sobre certos puntos candentes ou certos puntos esenciais de como entender parte dese mundo e do feminismo a lo largo da historia do movimento feminista, non? Que como un movimento é vivo e vai collendo pues teses ou vai collendo reflexións que algunhas van estar máis de acordo outras non van estar de acordo, e iso naturalizar os desacordos no sentido de sempre desde a consideración e o respeto, pois está ben, non? Eso é un sentido amplio da democracia. A disidencia está aí e está ben, pero partindo de que no feminismo cabemos todas e de que presumamos de que efectivamente si decimos que este mundo é de todas e que todas as rúas e as prazas son de todas, debemos asumilo non só nunha pancarta, sino na realidade, e non poñer, digamos, puntos que nos separen antes que os puntos que nos unen. Eso creo que non é o xeito de facer un camiño donde temos o risco de evolucionar mañá mesmo. Falades, Pilar, de que patriarcado e capital alianza criminal. Por que o feminismo ten que ser anticapitalista? Ten que ser, bueno, eu creo que esencialmente o capitalismo é unha filosofía voraz do mundo, non? Donde todo é importante con tal de que o capital, de que, digamos, haya ganancia, sin entrar a valorar que esa ganancia tiene que ser equitativa para os seres humanos, tanto sexa empresarial como das persoas que traballan para outra persona, non? Entón, a ver, o capitalismo tiene que ter resorte, senón estaríamos todos aquí condenados a que non houbera control para que todas as persoas tuéramos unha dignidade a la hora, porque, a ver, no capitalismo a maioría da xente depende e digamos, ten o que ten porque depende do seu traballo, do seu salario, non? Si non houbéramos correctores sociales ou socialdemócratas, se tú queres, para algunha xente, pois non habría convenios xustos, non habría condiciones laborais xustas, non habría precios xustos tamén en agricultura, non habría nada. Por si mismo o capitalismo non ten ningún interés en que eso sexa así. É máis, cuanto menos se regule nesse sentido, pois máis beneficios para quen pretenda, pois, por exemplo, manter unha industria, unha empresa, unha agricultura extensiva, importarlle pouco, ni medio ambiente, ni sostenible, ni nada que se le parezca, non? Entón, evidentemente,
si queremos outro mundo posible, en sí mismo na súa raíz, o feminismo non é capitalista, porque considera que a redistribución da riqueza e facer as reglas de xogo non desde o sometimento ni da conquista sería unha parte fundamental do mundo. E a conquista non consiste en que vayamos a outros povos do sur ou entre nós mesmos a ver que podemos rapiñar, como podemos conquerir menos salarios, como podemos deslocalizar fábricas e vender produtos sin importar que nos produce ten a mesma consideración e cobra un salario digno. En sí mismo, o feminismo é unha filosofía que non ten cabida e que non comparte as tesis do capitalismo, non? E que lle decimos á corrente reaccionaria, Pilar, que hai desde hai uns anos, desgraciadamente, aí por riba da mesa, que di que hai que suprimir ideoloxías de xénero, que xa se conseguiu a igualdade ou que as mulleres chegastes lonxe demais? Bueno, que lle decimos? Que efectivamente, que non confundan que nun momento dado haxa unha situación un pouco, pois como que estamos non somos miles e milleiros millóns na rúa, porque, bueno, polo que te dixen antes, pero seguimos sendo, que non confunda que eso está sementou, que independentemente que pode haber unha confusión en un principio de algunas mulleres que non son conscientes ou que poden abrazar esa evolución, entre comillas, por rebote político, quero dicir, a veces non eres consciente, supoño, entendo que non son conscientes de que, imagínate, por exemplo, voto a Vox e a PPI e despois en su vida cotidiana non van a tolerar que non teñan dereito a aborto, non teñan dereito a divorciarse, non teñan dereito a vivir como lles da gana, non teñan dereito a vestir como lles da gana, que sean encauzadas. Quero dicir que a veces a reflexión non é completa e o voto engañoso a todo eso, non? Entón, que estaremos alerta, que estamos atentas e que, desde logo, somos moi teimudas, moi conscientes de que non llevamos a consentir e que estaremos presentes e que eu penso que as mulleres en un momento dado que a mellor incluso nese sentido non son conscientes de que votar a uns ou posicionarse sin ter en conta en espacios que evolucionan vai en contra de las mismas, eso vai facerlles ahora ou posteriormente un efecto rebote, non? É dicir, unha vez conquerido algo, cando xo quitan, non estás conforme, non? Vou acabando xa, Pilar. Pensas que as políticas que se teñen levado a cabo nos últimos anos en canto a violencia machista, pero non só, por exemplo, tamén comentabas ao principio a cuestión da maior carga na muller que fai que, bueno, pois que teñades moitísimas máis responsabilidades e cargas de cuidados nos vosos seres queridos. Bueno, está tamén a cuestión, hai moitas cuestións que podíamos debater, está a cuestión tamén da prostitución por riba da mesa. É dicir, pensas que as políticas neste sentido que se levan feito son suficientes, son o principio de algo, hai moitísimo máis que facer? Cal é a temática que máis che preocupa en particular? Bueno, a ver, dimos pasos, non? Hai leis que efectivamente poden dar un marco a un mundo que non era o anterior, evidentemente, pero ainda así dentro desas leis podense perfeccionar ditas leis, pero sobre todo, máis que todas as leis, despois da lei hai que concretala, hai que darlle orzamento, hai que darlle contido, e sobre todo orzamento e contido, e sobre todo levala adiante e a práctica. É dicir, non pode ser que teñamos unhas leis que se cuestionen por outra parte do partido político se non están, non pode ser que a mellor temos dicindo estamos un pacto contra a violencia de xénero e resulta que o orzamento non é suficiente pois para atender a todos os xulgados de violencia de xénero, a todo o personal que precisa ter esos xulgados de violencia de xénero, a que non haxa formación en perspectiva feminista para que non sucedan pois casos que non deberan. Non pode ser que na educación ainda non se plantexe que tiña que ser un principio rector ter unha educación afectivo-sexual con diversidade como algo anormalizado habitualmente independentemente de quen goberne. Non pode ser que non exista na sanidade pública sino os sectores de conciencia, pois, por exemplo, para o dereito ao aborto, cando resulta que é un dereito. Non pode ser, cantas cousas te diría, non pode ser que existan convenios laborais onde aínda haxa unha brecha salarial, entonces pois non poderán recibir cartos públicos se isto sigue sucedendo en cualquier convenio. Eso habría que aplicar moitas máis cosas destas. Habría que correxer tantos vectores en todas as esferas da sociedade que queda por facer e sobre todo queda porque además queden de unha forma marcadas como algo seguro
independentemente quen governe. E iso é unha cuestión que leva tempo e é unha cuestión de vontade política. Son formas, e o tema da prostitución, pois, a ver, digoche, independentemente que todas estemos nun lado ou noutro, está claro que todas non estamos en ningún caso a favor da trata dos seres humanos, pero tamén temos que ser máis valientes e ver que hai detrás de todo isto da pornografía, que hai detrás da prostitución, que se enriquece a través de, quen vive da prostitución, non digo polas mulleres putas que poden ter a consideración de que non estamos, por exemplo, parte do abolicionismo non vai contra as putas, porque son mulleres, efectivamente, senón contra todo o que xenera a prostitución e de quen vive do traballo e o traballo, digamos, do corpo dunha persona, non? Eso é gravísimo, que sigamos normalizando, que seamos un dos países con maior puteros e consumidores de prostitución del mundo. Que é lamentable, non? Entón, pois eso hai que sacalo, hai que facer moitas cosas, pero sobre todo hai que facer unha sociedade que teña máis formación, que teñamos a costume o debate e de que efectivamente non perdamos nunca a perspectiva feminista en esos debates que consisten en darlos de outro xeito, en darnos tempo para eles e, sobre todo, construir un mundo para que esos debates sean plasmados na realidade, non como unha consigna para quedar ben e para poñer unha pancarta, porque iso tamén lo facer todo o mundo. En canto ao futuro, Pilar, eres optimista, eres pesimista, escéptica, como ves nesa Axenda 2030 os próximos anos tamén en relación ao feminismo e en relación a todo o que estás comentando que hai que facer? A ver, podría contestar que depende do día que teñan estes momentos. A ver, eu penso que por unha parte hai logros que incluso, digo, por encima das que pensan que non pasa nada, con que existan outros factores involucionistas, non va a pasar nada. A ver, por unha parte son optimista porque foi unha semente moi grande, por outra parte preocupada porque creo que eso enseguida pode tornarse cando estamos alrededor dun mundo, sobre todo, pues estamos falando, por exemplo, no contorno que nos toca, ¿no? Que Europa, entre comillas, parte do primeiro mundo, entre comillas, que tamén somos o apéndice del primer mundo, pero todo eso, xa partindo de aí que hai unha evolución política gravísima que nos engloba a todas, por la formación dereitosa, facio que tal, naturalizando genocidios e guerras. Hombre, pues, se eu penso así, é un momento crítico e non pesimista, pero crítico. Eu diría que en alerta. Que debemos estar en alerta, non normalizar os xenocidios, non normalizar os conflitos que a través de guerras, non normalizar que haxa ocupacións por encima de todo, pero sobre todo que se mate a población como se fora lo máis natural del mundo. O sea, para min, por exemplo, a impunidade máis grande é que eu que son de historia, sempre pensaba, pero, a ver, toda esta xente que veía pasar a trenes de xudíos e de non xudíos solos, sino de esquerda, e de outras razas que iban a crematorios e iban a sabe Dios donde e los secuestraban, les poñían unha señal, todo eso, e a xente que facía, e eu digo, e agora que facemos? Nos sentimos impunes, nos sentimos unha como se dice, non impune, se sentimos unha frustración inmensa cando vemos que o vemos hasta televisado. Es como se viéramos el holocausto televisado e que todos dixéramos, bueno, a ver, pero vou a pagar os impuestos. A ver, non sei, é que sí que en alerta. É un mundo que está moi revolto, que está sutilmente manexado por grandes cadenas financieras e que a industria da alimentación está en 4 mans e nos está aquí esclavizando a uns porque lles dan pouco para os seus produtos, a outros porque temos que traballar o triple para seguir mantendo o nivel de vida que totalmente para seguir enriquecendo a 4, e despois que está outro mundo que xa está ás portas, que todavía está máis dolorido porque hai, digamos, unha inflación global. Vamos, é un mundo preocupante. Eu, se tivera crianzas, estaría preocupada, evidentemente. Pero eso todo nós. Imagínate como están as crianzas do resto do mundo, que teñen menos posibilidades. O sea, é un mundo onde a apariencia é unha cosa e a realidade é outra. Sí, está claro, Pilar. Finalmente, son muller que estou escoitando este programa ou desde calquera das plataformas ou tamén desde Radio Ariz, ou son home, tamén estou concienciado ca causa. Como e por que afiliarme a este tipo de plataformas? Como achegar o meu grauciño de area? Pois creo que sempre é máis doado
tentar estar mínimamente organizados ante situacións que nos suceden, que sempre é bo crear lazos, non estar individualmente, ainda que cada unha poda aportar o que poda, é dicir, non se trata aquí de falar de militancias como se fóramos no exército, sino de vontades personais, e que relacionarnos, comunicarnos, intentar crear lazos para, nun momento dado, pois seguir reivindicando é parte esencial do que pode transformar este mundo, e os homes como aliados cando consideran que tamén ese mundo tamén lles atrapa injustamente. Moi ben, Pilar, non sei se nos deixamos algo no tinteiro que quixeras aí destacar como broche. Como broche, pois destacar que temos que ser conscientes de que cando estamos dicindo consignas debemos asumilas como algo que non podemos volver atrás, decir que todas o espacio público debemos ocupar, todas as mulleres, desde as plazas, desde as rúas, desde os institucionais, que temos que achegar lazos e que debemos respeitar as diferencias, que temos a facilidade de debatir e que temos a capacidade de inteligencia para rebatir e para contrarrestar aquilo que nos parece injusto. Somos as mulleres de construir un mundo diferente e donde cabemos todos e todas. Pois longa vida esa construción dese mundo diferente, dese mundo que busca reafirmarnos noutros valores de igualdade, de feminismo, que é de todas e de todos. Nada máis, unha aperta moi grande, Pilar, e graciñas por atender ao Galiportus. Vale, gracias, e esperemos que efectivamente contribuamos unha pequena semente para que quede sempre en calquer sitio dos que forman parte de Galicia e do planeta. Graciñas, obrigado, Pilar. Obrigada. Moi ben, aí tiñades as palabras de Pilar Estévez, presidenta da Plataforma Feminista Galega, coa que conversamos moi a gusto durante media horiña. Tamén queríamos falar colado sur do Miño, contactamos con varias entidades feministas de Portugal, ao final, por temas de axenda, non puidemos falar con elas, sí que vos recomendamos que entredes no apartado da Marcha Mundial das Mulleres, que tamén ten o seu dominio, a súa disciplina un pouco aí aparte en Portugal e complementaria con outras marchas de outros países, ou marchas mundiais das mulleres, como digo, e intercambiamos algún correo que as compañeiras da Plataforma Portuguesa para os Direitos das Mulleres están en plataforma.mulleres.org.pt. Como digo, ao final non puidemos conversar con elas máis que intercambiando uns pequenos correos. Quedará para outra vez. Ata aquí, como digo, o programa de hoxe. Estades no Galiportus, unindo Galiza e Portugal voz a voz. Esperamos que vos gustara este programa sobre feminismo. Recordade, estamos nas redes, en iVoox, en Spotify, en Apple Podcast, en Podgalego, para que nos escoitedes no correo galiportuspodcast@gmail.com, e nas redes para que nos sigades en Facebook, en Twitter e en Instagram. Radio Ariz, como sempre, 107.2 da FM con Carlos Armando os técnicos. E para concluir este episodio de feminismo e de igualdade, temos un tema de Mariana Nolesco, chámase Para todas as mulleres. Con ela acabamos. Tchau, tchau, obrigado. Abafaram nossa voz, mas se esqueceram de que não estamos sós. Abafaram nossa voz, mas se esqueceram de que não estamos sós. Essa vai para todas as mulheres marianas, índias, brancas, negras, pardas, indianas. Essa vai pra você que sentiu aí no peito quanto é essencial ter no mínimo respeito. Essa dor secular em algum momento há de curar. Diga sim para o fim de uma era irracional patriarcal. Abafaram nossa voz, mas se esqueceram de que não estamos sós.
abafaram nossa voz, mas se esqueceram de que não estamos sós. Então eu canto pra que em todo canto, encanto de ser livre de falar, possa chegar, não mais calar. Então eu canto pra que em todo canto, encanto de ser livre de falar, possa chegar, não mais calar. Oh, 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 oh. Abafaram nossa voz, mas se esqueceram de que não estamos sós. Abafaram nossa voz, mas se esqueceram de que não estamos sós. Então eu canto pra que em todo canto, encanto de ser livre de falar, possa chegar, não mais calar. Então eu canto pra que em todo canto, encanto de ser livre de falar, possa chegar, não mais calar.